Nesta pequena peneda había unha cruz de madeira alta que era unha especie de pedir silencio camiñante. Daqueles traballos colectivos que se facían alá por principios dos anos 50. Era concretamente a poda. E, curiosamente, terminaron aquí debaixo da iglesia, nun sitio que agora está tapado polo Miño. E vindo de noite, e a chegar á iglesia de Pesqueiras, algún dixo que íbamos pasar ao lado da iglesia de Pesqueiras que había que guardar silencio. E a min pareceu-me aquel un acto de reverencia pa eles, pero de medo para min, e descubro unha das paredes da igrexa de Pesqueiras que estaba toda en blanco, e foi unha impresión inédita para min. Aquela impresión durou-me de moitos anos, hasta o punto fixen o dibuxo da primeira columna que hai, e sobre todo o capitel, e preguntei ao meu pai que era aquel dibuxo, dice, son follas de castiñeiro. A igrexa de Pesqueiras, aínda que non é a da miña parroquia, sempre fun fidel a ela. E aquí non moi longe hai un monumento lítico importantísimo que conocemos como Penedo de Vidal. Entrou nos contos, na mitoloxía popular, un é relacionados ca Virxen de Pesqueiras e outros relacionados ca aquelas lendas de mouros, cunha moura, o troubo na cabeza, que por dentro había ouro, fiando na roca. A beixada era unha festa que se beixaba a Virxen da Capela de Soilán. Poñíase aquí diante da iglesia, en catro andas, e os nenos, para buscar a protección e para buscar a pacificación dos nenos revoltosos como eu, tiñamos que pasar 9 veces debaixo dela. Estamos nun lugar, un lugar mítico, en donde a paisaxe convive ca arte e a arte convive ca paisaxe. Eu de rapaz viña co meu pai a enterros de xente de Pesqueiras. E a solemnidade o que máis me atraía era o elemento sonoro dos cregos que cantaban en latín, a oscuridade, porque o presbiterio era oscuro, alá cunhas velas, é unha cousa tétrica, e tuvo este chamamento en min a Iglesia de Pesqueiras. E desde aqueles 7 anos, hasta a actualidade, inda soño, teño soños agradables, non así de mortos, etc. Non? A igrexa de Pesqueiras nunca estuvo tan solitaria como está hoxe. Por aquí pasaban pa Ribeira. E era un camiño que viña de Chantada a Barca de Porto. Viña concretamente de aquí, entre estes dos castiñeiros. Era profundo, era unha baixada terrible, que moitas veces cando subían o viño, carros de viño, puñían dúas sugadas para subir por aquí arriba.